Pois moi boa xentiña, estamos agora mesmo en Ribeira, son as que? As 7:30 e algo da tarde xa, 7:30, en punto. Como dicía a miña avoa, xa temos a noite en Armaos, xa cambiou a hora, estamos con Luís Pérez Barral, agora é alcalde de Ribeira, fuches alcalde durante, bueno, 2 anos e pouco, diríamos, desde xuño de 2023, que se artellou unha maioría alternativa ao Partido Popular entre o BNG, o PSDG e o PBBI, non se non me equivoco, e, pois, recentemente, ese luz 13 de outubro, se consumou unha moción de censura onde un dos socios dese teu goberno pois se aliaba co Partido Popular para cambiar a alcaldía de partido, non? Luís, entendo que para vos ese luz pois, foi un día importante no sentido de que se cambiou o rumbo dunha historia que para vos entendo que era de cambio aquí nesta vila, non? Sí, o luns 13 de outubro o que se facía era un pleno dunha moción de censura que respondía única e exclusivamente a intereses partidistas do propio Partido Popular e tamén do propio Partido Barbanza Independente. Querían truncar un ascenso do Bloque Nacionalista Galego que lles daban unha enquisa que encargaron, pero tamén a intereses particulares dos propios concelleiros que suscribían esa moción. E ademais, pois creo que con esa moción de censura o que se intentaba cortar era o cambio nas formas de gobernar un concello que durante 40 anos única e exclusivamente veu as vellas formas do Partido Popular con redes clientelares e, por tanto, a xente estaba vendo que unha alternativa podía callar en Ribeira e que estaba gustando moito. Ese PBBI é un dos partidos clave nesta conformación, primeiro do teu goberno e agora do goberno do Partido Popular, que xa goberna desde estas semanas en Ribeira, e eu queria che preguntar, nós temos experiencia en tratar de explicar o contexto dun partido independiente nunha cidade como Ourense, como é, como pensa e como opera. No caso do PBBI, como explicarías, eu sei que é complicado ser obxectivo, pero como explicarías para a xente de fora do Barbanza cal é a liña editorial, se nos vamos ao que se diría dun medio, non? Deste partido e por que se deu ese acordo en ese momento determinado? Ben, pois eu creo que é moi fácil. Levábamos moitísimos anos de gobernos monocolor do Partido Popular e no 2023 os partidos que nos presentamos ás eleccións todos coincidimos nun único denominador común, que é expulsar o Partido Popular porque entendíamos que o que se estaba facendo non respondía aos intereses da veciñanza de Ribeira. E, por tanto, a pesar de que éramos partidos moi plurais, con ideoloxías diferentes, pois conseguimos antepoñer os intereses da propia veciñanza por riba de calquera sigla política. E aí o que se demostrou foi que o que se prometía en campaña podíase levar a termo. E, por tanto, os tres partidos fixemos un acordo de goberno que suscitou pois, un amplo apoio no ano 2023. E a pregunta anterior, que é o PBBI, se o podes definir en grandes rasgos alguén que non sexe de aquí? Sí, pois foi unha escisión do propio Partido Popular porque non entendía moi ben as formas pois de ordeno e mando, non? Se suscribo as palabras do propio señor Mariño cando estaba no propio Partido Popular. Eran pois un partido que saiu escindido do Partido Popular, pero que soubo tamén escoitar a cidadanía cando lle pedía un cambio. E nese sentido, o goberno con eles foi ben? Foi moi ben. Sendo unha ideoloxía, pois, pode ser distante, poderíamos dicilo así, o goberno municipal funcionou ben? Funcionou estupendamente ben. Non me cansarei de repetilo. Foi, creo que, un exemplo para todo o país de que en Ribeira pois, se daba o caso de que había un goberno plural de tres forzas políticas moi diferentes, pero que sabían antepoñer os dereitos e os intereses da propia veciñanza. Que pasou? Que durante os últimos meses pois vimos un Partido Popular que maniobrou por detrás e tamén o propio Partido Barbanza Independente pois caeu nesas proposicións que lle facía o propio Partido Popular para intentar acabar cunha nova forma de gobernar en Ribeira que estaba sendo pois moi apoiada polos propios veciños. E as enquisas me remito que teñen eles internamente, non? Vamos botar un poquinho para diante porque igual que nos veo a noite tamén nos veo a chuvia aquí. Aquí Adrián que sufra un momentiño, acabamos logo. Esta moción de censura sí que se viu fora de Ribeira, en xeral no contexto de Galicia, como unha división de Ribeira en dous bandos, ou polo menos é o que se percibiu desde o que nos chegou a nós en redes sociais. Evidentemente, un bando tamén moi defensor da túa labor, pero tamén non pouca xente que defende que agora a entrada do PP era necesaria.
No teu caso, que fixestes que dirías tú que merece a pena que sigades nun goberno, que seguirades nun goberno? Ben, pois eu creo que Estes 2 está... anos de goberno, un par de cuestións que tú digas, por estas cousas é que este goberno funcionaba ben e non nós debíamos seguir. Sí, eu creo que son tres cousas fundamentais. Sí. A primeira, o cambio nas formas. Pasamos dun goberno que non atendía aos veciños a ter un goberno que non só atende aos veciños, eu tiña un despacho de portas abertas para que todo o mundo pudera falar co alcalde independentemente da súa ideoloxía. Acudíamos ás parroquias e escoitábamos ese sentir da propia veciñanza. En segundo lugar, cambio das prioridades políticas. Aquí gastábanse moitísimos millóns de euros en grandes obras que acababan disparando o seu prezo e pasamos a investir os cartos naquilo que nos demanda a xente. Por poñerche un dato, en 2 anos e medio de goberno fomos capaces de conseguir investimentos no rural en servizos como auga, saneamento e pavimentacións por valor de 5,5 millóns de euros. Despois, en terceiro lugar, que era un goberno que funcionaba, que a xente estaba contenta con el e se demostra que nas últimas semanas, antes da moción de censura, pois dábannos unha noticia magnífica que, grazas ao noso traballo, Ribeira conseguía a cifra histórica de 6,5 millóns de euros en fondos europeos. Tamén reclamaba desde que agora, co cambio de goberno, a Xunta atende demandas que non atendía convosco. Sí, está moi claro, non? Na propia semana da moción de censura, ao triunfar esa moción de censura presentada polo Partido Popular, pois chegaba a Conselleira de Política Social a dicir que retomaba a construción dunha residencia pública de maiores no noso concello, cando en reiteradas ocasións, até 13 ocasións de maneira formal, eu como alcalde lle pedí unha reunión para poder reunirse con nós e desbloquear ese asunto. Pero como ese, hai moitos máis. O colexio público do grupo, que carecía dun profesor, pois poñíaselle o profesor na propia semana da moción de censura. É dicir, o Partido Popular está secuestrando as institucións públicas para o seu interese partidista. É complicado a veces explicarlle a xente como funcionan as institucións, porque o xeral dos seres humanos que vivimos, moitos non teñen o tempo, o interese, ou, a capacidade, quen sabe, de entrarse de como funciona unha institución, como se escolle un alcalde. Nese sentido, nós vivimos nun sistema asambleario, parlamentario, é o pleno o que escolle o alcalde, son os concelleiros os que escollen o alcalde. Entón, eu non sei se a ti che resultou difícil, porque este caso é parecido ao de Santiago, por poñer unha comparación, o Bloque, tanto aquí como en Santiago, tuvo en torno a 23% dos votos nas últimas eleccións. Con esa porcentaxe de votos acabou gobernando co apoio de outros partidos. Eso é plenamente legal e plenamente, é lóxico, se os partidos entenden, investir a un alcalde. Con todo, cando ves que hai un partido do outro lado que por un ou dous se dis non ten unha maioría absoluta que lle permita gobernar, non xurden dudas na poboación de por que non está gobernando o que foi o máis votado e está gobernando un que ten bastantes menos votos no contexto dunha vila como é Ribeira. Como se traslada a xente que esa dúbida que pode xurdir, ten sentido dentro do sistema que temos. Ben, pois ti mesmo definiches, non? Vivimos nun sistema no que a representación escolla a poboación e nos seus partidos e despois son os concelleiros e concelleiras os que escollen o alcalde ou a alcaldesa. Eu creo que máis alá diso, o Partido Popular puido ser a forza máis votada no seu día, no ano 2023, pero non suscitou acordo ningún con ningunha outra forza. Foi incapaz de chegar a acordos non só no ano 2023, senón previamente, que tamén gobernou en minoría, non foi capaz de chegar a acordos. E, por tanto, ao longo destes 2 anos e medio do meu goberno, creo que demostramos de maneira sobrada que podemos gobernar a Ribeira, facelo moi ben, e, ademais, atendendo a todas as sensibilidades. Eu creo que non hai unha foto fixa do ano 2023, e agora mesmo hai un sentir maioritario que defende e avala o traballo que fixemos nós como goberno. Decías que eles teñen enquisas. Tú tes algunha enquisa que avale que o teu papel é refrendado? Bueno, eu remítome aos propios feitos, non? Sempre digo que os feitos falan máis que as palabras e non hai nada máis que ver os xoves previo á moción de censura como fixemos un acto que desbordou o auditorio municipal con miles de persoas querendo apoiarnos, darnos todo o seu cariño e, ademais, con centos de chamadas, parándome pola rúa. Son moitísimas as mensaxes que nos chegaron dicindo que estábamos facendo un bo traballo e que non hai ningún tipo de motivo como para facer esta moción de censura. Podemos asegurar logo que Luís Pérez Barral será candidato no 27, polo BNG.
Sen dúbida, eu creo que a xente o que nos está pedindo é que non tiremos a toalla, que sigamos facendo o noso traballo de maneira positiva. E nese sentido, pois eu creo que a poboación merece que sigamos facendo o noso traballo, que non vamos a poñer paus nas rodas, senón que vamos a poñer e dar o mellor de nós para que Ribeira poida ter un goberno honesto e limpo no ano 2027. Pois Luís, exalcalde, agora concelleiro polo BNG, representante do BNG, toca oposición, ánimo con ela. Moitísimas grazas. Grazas por atendernos. Grazas.